Aquí hai unha vaca. Por terra, por mar e ata por aire. Finalmente houbo final feliz, fíxose a milagre e aos seus donos mudoulles a cara. Isto é como quen vai a unha festa agora dá gusto velas. Hoxe visitamos as vacas deste rescate imposible para saber como se atopan. A situación é bastante complicada, a ver se damos conseguido quitar os outros 9 animais que están aí. Bueno, por lo menos xa se está un pouco máis tranquilo porque ves que o esforzo que tanto todos están un pouco máis ilusionados porque, ois, xa pouco a pouco. son 2 menos. Santiago, hoxe tes algo de mellor cara que o pasado xoves, Home, quen non vai ter, Isto é como quen vai a unha festa agora dá gusto velas. Levaron un susto moi grande ou algo pasou aí que se espantaron, tomaron unha decisión moi equivocada. Algúnas delas ti recoñécelas, non? De decir, esta foi, esta non Sí. foi. Claro, entón acercas un pouquiño máis a ela, entonces xa non só polo número, sino tamén ao mellor por unha cicatriz que ten ou uns pescuños que os perderon e tal. Claro, porque Santiago, como foi ese momento no que vos decatades de que vos faltan nada máis e nada menos que 19 animais? Nos aí sobre as 6:30, 7 da tarde recollémolas todos os días. Neste caso foron por elas e vironas todas casi escapando por unha esquina. E deberonas apretar o que fora, o susto que tuveron, sexa un animal ou sexa o que sexa. Cando logo, claro. Sí, os guardias viron ao día seguinte viron un lobo e veciños de aquí tamén justificaron que viran un lobo bastante grande. Entonces elas asustáronse moitísimo e tiraron para adiante. Entonces aí pois caeron por ese precipicio. O sea, que nos está mirando foi unha das que a liou un pouquiño porque non paraba quieta. Sí, chegoulle ben e mira que intentamos por activa e por pasiva quitala o segundo día coa axuda da xente toda dos voluntarios que estábamos. Aquelo anclouse ao terreo e xa non quería marchar, dixo, aquí voume quedar. Nos vivimos moitos momentos emocionantes. Un dos máis emocionantes foi ver esa primeira rescatada en riba do Pantalán. Si, eu recordo esa imaxe que chegábamos xa a bon porto co animal. Ai, é que vía que iba a ir abaixo, Canto sufrías, porque dunha desas vai abaixo e ao millor calle por enriba alguén. Imagínate 600 kilos por aí abaixo, a velocidade que colle, o peso que trae ela, arriesgar a vida dunha persoa por salvar un animal. Eu entendo que lle quero moitos animales, pero eu aprecio tamén máis a vida, aunque seña do maior enemigo que teña no mundo. Sí, é unha decisión pero, complicada. Pero primeiro é a vida dunha persoa, non?